A médico especialista María García afondou no papel activo do paciente e o manexo da dor crónica. A primeira charla da nova edición das Xornadas Saudables que impulsa o Concello de Ribeira. O Lustre Rivas acolleu na tarde de onte o inicio das 8ª Xornadas Saudables organizadas pola Concellería de Servizos Sociais de Ribeira. Esta nova edición botou a andar coa charla O papel activo do paciente e manexo da dor crónica, impartida pola especialista en medicina preventiva María García. Fundamentalmente, hoxe o que fai o que vimos a facer nesta charla de Escuela Galega de Cidadáns é falar da dor en xeral. Saber un pouquiño que tipos de dor existen, saber como os médicos avaliamos esa dor e despois os tratamentos que se baraxan para paliar esa dor e que estrategias non farmacolóxicas podemos empregar tamén para este tema. E despois un pouquiño, bueno, consellos e hábitos de vida saludables que tamén, aínda que parezca que non, tamén fan bastante. A profesional destaca que esta charla estaba dirixida para as persoas que precisen ampliar información sobre esta temática. Habitualmente a xente que ven é xente con dor crónica, pois que quere saber un poquinho máis sobre os aspectos da dor e como manexalos, pero eu insisto que creo que isto está aberto a calquera tipo de persoa. De feito, hai na charla que tive onte, veo unha chica moi jovenciña, decía que era unha pena que non viñera máis xente nova, porque ao final a dor é algo que sufrimos todos en algún momento e bueno, que está aberto a calquer tipo de persoa que quera vir. A vindeira charla enmarcada nestas Xornadas Saudables terá lugar o 15 de maio. En esta ocasión, a charla versará sobre educación emocional e técnicas de relaxación. Estará impartida pola pedagoga Mercedes Urbiola.